Son as imaxes xa típicas do arranque da campaña electoral, ou xa, ás 0 horas, onte, ás 12 da noite, como vostedes queiran, arrancaba a campaña electoral de cara ao Parlamento de Galicia. En algún caso, con ímpeto, como por exemplo, como veñen de ver, na escoba do candidato do Partido Popular, José López Campos, que voaba, xustamente, despois dese ímpetu á hora de pegar o cartel. Por certo, que xa de inmediato, os primeiros mitins na estrada, o primeiro do Partido Popular, que será este domingo ás 6 da tarde no Teatro Principal. Agora, entramos en materia informativa, un día marcado tamén polas incidencias, ou ao menos polas reflexións en voz alta, sobre a educación e os nosos centros de ensinanza. Despois de denunciar aquí en esta televisión a situación do IES García Barros, hoxe falábamos coa súa directora, é un centro bello, pero hai moitas cousas que arranxar. Agora, poderán vostedes ver todo isto, pero antes, en titulares, os principais argumentos deste tempo de información. Antipánico, que a nosotros nos parecen importantísimos, y que el presupuesto del centro no puede, por su parte, asumir eso, que eso pues debía de quedar para otro momento, porque no era obligatorio que lo tuviera por la fecha de creación del centro. Y bueno, son una serie de cosas, las alarmas, los extintores, una serie de cosas que el instituto no puede correr con ese gasto, que no depende del concepto del concello, pero que sí depende de la delegación. A ver, diputado. Que a finais deste mes ou comezos do seguinte este xa listo para ser estudado por todos os grupos políticos na comisión informativa O espacio total ocupado será de algo máis de 7.400 metros cadrados distribuídos en 4 pabillóns, un que será de antigüedades e 3 de mobiliario en xeral, decoración, saneamentos, tapicería e demais. O horario do evento... Primeiro quería dar as gracias a esta xente que está aquí e os que non puideron estar aquí por escollerme a min como representante do grupo, de representante de Cidadanos de Galicia. Contábamoslo case de maneira máis que curiosa, eu diría que triste, esta pasada semana, e era concretamente o tema dos pulsadores do IES García Barros. Xa saben, eses pulsadores de alarma que se poden tocar, existen, pero non soa ninguna alarma. Queríamos, lóxicamente, descubrir, porque estamos traballando neso, cales son as deficiencias que teñen os nosos centros e, por suposto, tentar de botar en positivo unha man. Hoxe, chegábamos a to centro e a súa directora, Michelle Paixa, falábanos das deficiencias e dos trámites, ás veces longos, que teñen que facer para tentar de superar as propias deficiencias. El centro, primero de todo, lo que tiene son 25 años, más de 25 años, tiene ya 26, y es un centro que está muy gastado. Se han ido arreglando cosas por parte de la delegación. El año pasado, hace 2 años, nos cambiaron el techo completamente, pero bueno, faltan muchísimas cosas que se tienen que ir haciendo poco a poco. Poco a poco vamos consiguiendo cosas, pero muy poco a poco. Y entonces lo último que nos hicieron el año pasado fue reforzar la escalera trasera, que parece que se cayó un poco. Y este año, como esa escalera provocó una serie de grietas, nos van a arreglar esas grietas. Pero bueno, hay otras deficiencias estructurales de ventanas que tienen 25 años y no se han arreglado, de
persianas que están estropeadas, de la caldera que tiene unos diámetros de tubo pues desde el inicio y hubo varias ampliaciones en el centro. O sea, una serie de carencias de hace muchos años y que hay que ir subsanándolas poco a poco. El instituto es un instituto viejo, es un instituto que está muy gastadito y es un instituto que en este año nos hemos propuesto plantear la realización del plan de evacuación. Y para eso, porque tenemos que tenerlo hecho, y para eso hemos pedido ayuda a Protección Civil, que vino aquí muy amablemente, nos estuvo mirando todo eso, nos ha hecho un proyecto de todas las deficiencias que ellos veían. Primero nada nos explicó más bien por dónde debían de escapar los niños si hubiera algún problema de peligro, y después sencillamente nos dijo que ellos veían una serie de cosas que no debían de estar así porque estaban obsoletas y estaban sin mirar. Y ese informe se comentó en el Consejo Escolar que hubo esta semana, y entonces los padres consideraron interesante llevarlo a la prensa, ese informe, comentar las deficiencias que Protección Civil nos había dicho que había. Esas deficiencias, ese informe ya se ha enviado a la delegación para que ellos vean si son capaces de arreglarnos algún tipo de cosas. Nosotros siempre hablamos con la delegación y la delegación nos dice que tiene una serie de arreglos que hay que hacer y unos son muy importantes, otros son menos. Que desde luego el cambio de los falsos techos es importante, pero que no es urgente, el cambio de las ventanas es importante, pero no es urgente, y que bueno, que había una serie, lo de las grietas, gracias a Dios, en cuanto salió en prensa, nos lo arreglaron, pero bueno, que hay otra serie de cosas, como por ejemplo las puertas antipánico, que a nosotros nos parecen importantísimas, y que el presupuesto del centro no puede, por su parte, asumir eso, que eso pues debía de quedar para otro momento, porque no era obligatorio que lo tuviera por la fecha de creación del centro. Y bueno, son una serie de cosas, las alarmas, los extintores, una serie de cosas que el instituto no puede correr con ese gasto, que no depende del concepto del concello, pero que sí depende de la delegación. Y sistemáticamente nosotros cada 6 meses, cada 8 meses enviamos un listado de las peticiones que tenemos que hacer. Cuando se hizo el centro había todo tipo de barreras arquitectónicas. Es más, hubo hace años ya una alumna que tenía problemas de movilidad, que iba en silla de ruedas. Se hizo unas rampas para poder acceder al porche, y lo que sí se hizo fue bajar la clase de esta alumna a la planta baja. Se arreglaron unos aseos para que pudiera la alumna acceder a ellos, pero no se hizo nada más. Gracias a Dios no hemos tenido ningún otro tipo de necesidad, pero en el momento que hay un niño que rompe una pierna, una muleta o eso, aquí no hay ascensor. Entonces se intenta, dentro de la medida posible, bajar las cosas a la planta baja. Pero claro, los laboratorios, la aula de tecnología, de dibujo, de música, es imposible bajarlos, ¿eh? Entonces, entre la buena voluntad de todos, pues va subiendo. En este momento lo que tenemos mucha preocupación es por la evacuación del centro. Son escaleras muy estrechas, porque estaba hecho este centro para un número de clases mucho menor del que está ahora, porque hay que recordar que en el año, me parece que fue en el año 88, hubo una ampliación, y en el año 90 hubo una segunda ampliación de este centro, con lo cual hay muchos más alumnos. Bueno, la matrícula ha ido bajando, pero de todas maneras las escaleras centrales son muy, muy estrechas. Hay un culo de botella ahí que se monta. Gracias a Dios no ha pasado nada. Esperemos que el día que pase algo sepamos organizarnos por dónde tenemos que bajar, y para eso es por lo que hemos pedido ayuda a Protección Civil. Na actividade política, que onte arrancaba, o primeiro mitin chega xa a Estrada. Será o mitin do Partido Popular e será este domingo. O Partido Popular celebrará este domingo no Teatro Principal o primeiro mitin o que abre a campaña en canto aos grandes partidos na Estrada. No mitin contarase coa presencia do candidato á presidencia da Xunta de Galicia e, ademais, o candidato local José López e tamén o presidente do partido a nivel provincial, Rafael Louzán. Primeira teniente de alcalde, Raquel López Doce, tamén falaba de obras, neste caso no rural, e o seu departamento, obras que en principio solicitan os veciños de Bea. A parroquia de San Xurxo de Bea, foi a solicitude dos veciños e veciñas desta parroquia que acudísemos alí, que quixeron plantexarnos eles teñen unha necesidade de mellorar o suministro de auga para uso doméstico. Ven sendo habitual que a finais do verán, pois coas traídas que teñen na actualidade os pozos de suministro pois teñan dificultades, escaso volumen de auga, querían plantexarnos esa situación. Eles xa houve unha recollida de sinaturas na parroquia solicitando
que se canalizou a través do Concello, tamén presentaron na Consellería de Medio Ambiente e na Consellería de Medio Rural para tratar de dar solución a este problema. O que lles explicamos é dicir, non é o suministro de auga non é unha competencia directa da Consellería de Medio Rural, ¿no? Pero quizás, dicir, o compromiso é estudar a viabilidade como, dicir, a mellora da calidade de vida dos veciños do rural si é competencia da Consellería, e hai determinadas actuacións que nos procesos aproveitando procesos de concentración parcelaria, pois hai melloras que se poden acometer. O que pasa que, eles, teñen esa necesidade, pero teñen o tema moi pouco estudado, porque hai que saber, hai que localizar as fontes e as minas das que se vai a surtir esa traída, a ver se son suficientes, ver onde están, de que titularidade, concretar ademais, porque o plantexamento que eles nos transmitían onte para toda a parroquia. Hai que facer un estudo ver a viabilidade, non? Falaba tamén dos investimentos que teñen lugar dende Medio Rural no Concello estradense. É dicir, o investimento da Consellería de Medio Rural no Concello da Estrada foi moi elevado durante estes últimos 4 anos, pero o exercizo de 2008 foi especialmente significativo, e hai un investimento da Consellería de Medio Rural en actuacións no rural estradense que rondan os 6 millóns de euros. Outra cuestión son os investimentos que se destina ao rural estradense con fondos propios do Concello. Ben sexa a través do 1.300.000 de remanentes, ben sexa a través das actuacións do Fondo Estatal de Investimento Local, ese fondo especial anticrise dos 8.000 millóns que distribueu o Estado. A marcha da campaña a vida sigue. Esta mañá no Concello achegámonos a 2 puntos de referencia. Por un lado, o do alcalde José Antonio Dono, que falaba de obras que se solicitan da Deputación de Pontevedra. Pídeselle que arranxe os viais. Unha proposta para solicitar da Diputación por enésima vez que nos limpie os viales da Diputación neste Concello, que siguen sin desbrozar a estas alturas. Esta é unha reclamación que llevemos facendo a Diputación desde fai moitos meses sin resposta. Por lo tanto, fixemos un informe detallado da situación na que se encontra cada un dos viales e llevamos a decir que o antes posible se poñan estos viales en condicións. Tamén llevamos a solicitar que rematen as obras das aceras de Codeseda, posto que hai unha parte desa obra que non está na que non hai ningún problema de ocupación, e non sabemos por que a Diputación non remata esa actuación. E entonces na Xunta de Goberno do lunes vou a levar unha proposta fora do orden do día para solicitar a Diputación que continúe cas obras das aceras e que faga a limpieza e desbroce das súas dos seus. Na Xunta de Goberno, por certo, tamén se aprobarán todos os proxectos que están aínda pendentes dese plan de emprego. Tamén na Xunta de Goberno se van a aprobar todos os proxectos, todos os procedimientos de contratación para na siguiente semana facer a contratación negociada sin publicidade de todos os proxectos. Xa se contratou a Carpintería de Moreira S.A. a obra do museo. Esa obra xa está contratada e o luns na Comisión de Goberno aprobaremos
os expedientes de contratación de todas as obras negociadas sin publicidade. E mantemos páxina política porque esta mesma tarde José Manuel Reboledo, o voceiro de Ciudadanas de Galicia na Estrada, en rolda de prensa informaba da reorganización do seu partido e ao mesmo tempo da pretensión de que aumente en socios, en afiliados e ao mesmo tempo tamén en caudal de traballo. De que Ciudadanas de Galicia, Cidega, pois está ou se vai integrar noutras formacións políticas, ou que tamén o rumor de que é posible, casi con toda seguridade dicen, que Cidega non concorra nas próximas eleccións municipais de 2011. Nos, desde que se constituiu o grupo, tivemos claro que queríamos ocupar un espacio político de centro. Queríamos aglutinar a ese sector da población que ve nunha forza política como a nosa, sin ataduras de ningún tipo, posibilidades de contribuir en positivo á gobernabilidade da Estrada. Nós fixemos a nosa campaña, concorrimos ás eleccións coa campaña Cidadáns como a ti, e nós queremos seguir sendo cidadáns como a ti, como nosos veciños. E, por eso, tamén fixemos unha política responsable de apoio ao goberno municipal en aqueles asuntos que entendíamos que debíamos apoiar, sobre todo cando os dous grupos políticos que neste momento conforman o goberno pois se pasaban o tempo en liortas internas, en a ver quen imponía o criterio político sobre o outro, quen sacaba máis rentabilidade en número de votos. Pero temos que decir que a pesares de continuar a gobernabilidade, recoñecemos que posiblemente porque os partidos políticos que foron ao goberno non deron un paso decidido, pois non logramos os obxectivos de centrar o debate das necesidades da Estrada, e seguimos vendo hoxe que se siguen pelexando con unha nula comunicación entre ambos, e por tanto así entendemos que non se poden resolver esos problemas. Queremos de alguna forma diferenciar o que o grupo municipal, que ten un traballo propio na esfera municipal, e queremos tamén que haxa unha esfera de organización interna de partido, de estruturación, de captación de novos afiliados, de simpatizantes, de xente que se queira comprometer con o noso proxecto, e iso entendemos que solamente podemos facer organizándonos con unha estrutura acorde cos tempos en que vivimos. Por eso hoxe queremos anunciar ese organigrama que se vai a encargar de, como dicía antes, de organizar a través dunha xestora que vai a preparar o terreo para eses comicios de 2011, e por tanto hoxe podemos considerar este acto como punto de partida, o pistoletazo inicial da campaña do 2011. A nosa presidenta vai a ser Sonsoles Cavia Rosende, que a parte da súa xuventude, pois podemos decir que unha muller emprendedora que neste momento ten traballo de responsabilidades en empresa, nunha empresa de ámbito nacional importante, e a súa titulación é de enxeñeira de camiños, canais e portos. Como vicepresidente primeiro vai a continuar, ou vai a estar a persoa que lle fala. Como vicepresidente segundo vai a ser Juan Antonio Torres Álvarez, e aquí quero, empresario tamén e concelleiro ademais, quero dicirvos que a nosa idea foi de un primeiro momento sempre non ocupar os cargos de máxima responsabilidade na organización do partido, pero entendemos que, ou entendeu, mellor dito, as persoas que forman a Asamblea de Ciudadanas de Galicia, que os concelleiros debían ter tamén parte nesa estrutura organizativa, e por tanto estamos nun segundo plano. Como secretario xeral apostamos por tamén outro novo valor, Juan Manuel Porto Mosteiro, xerente de Porto Asesores e tamén mediador de seguros. Como secretario de organización, outra persoa que tamén nova, José Manuel Pena Villamor, abogado. Como tesoreiro temos a noso querido José Alfonso Vara Cerviño, peón forestal,
unha persoa que nos permitiu acadar en resultados en Codesera, uns resultados históricos, porque creo recordar que foron 37 votos, non? Por eso, non foi así, non? 33, bueno, sempre votamos a onde máis por si acaso. 33 votos para unha formación que non tiña ámbito, que non tiña recorrido ata aquel momento, pois é moi importante nunha zona que sempre foi mayoritariamente proclive a votar unha opción política, non? Primeiro quería dar as gracias a esta xente que está aquí e os que non puideron estar aquí por escollerme a min como representante do grupo, de representante de Cidadanos de Galicia, pero que, bueno, que é un reto que se asume con moita ilusión, pero que é un reto que asumo moi tranquila, porque estar ao frente de xente como vos, xente que traballades e que tendes ideas, é moi fácil. Despois, isto levamos 2 anos traballando, bueno, 2 anos e algo tamén, traballando con ganas, e seguiremos facendo o mismo. Será Juan os que vos fale un pouco de como pretendemos organizar o traballo para as eleccións do... As datas para esa feira de oportunidades do sector do moble empezarán o día 7 de marzo. A Fundación de Exposicións e Congresos da Estrada, en colaboración ca Asociación de Mobleiros da Estrada, ultimaba na tarde de onte os detalles organizativos e de marketing do que será a vindeira Feira de Oportunidades do Moble, que se celebrará os días 7, 8, 14 e 15 de marzo, coincidindo cunha nova edición da Feira de Antigüidades e Cousas Curiosas. A organización entende como positivo que os dous certames se complementen, xa que os dous poden sair beneficiados ao aunar o gusto do público adepto ás antigüidades ao colectivo en xeral, con todas aquelas persoas amantes do mobiliario doméstico e de oportunidade actual e de calidade. A idea de impulsar a celebración deste certame de stocks xurdiu como iniciativa do sector empresarial estradense para activar e dinamizar a economía, contando co apoio e beneplácito da propia Fundación de Exposicións e Congresos. O espacio total ocupado será de algo máis de 7.400 metros cadrados distribuídos en 4 pabillóns, un que será de antigüidades e 3 de mobiliario en xeral, decoración, saneamentos, tapicería e demais. O horario do evento será ininterrumpido de 10 a 8 da tarde. A entrada ao recinto feiral será totalmente gratuita, contando os visitantes con zonas de aparcamento tamén gratuitas e servicios varios, ademais de cafeterías, tarxetas de crédito para pagar e demais. En ambos eventos o público poderá atopar e mercar artigos do pasado e do presente, con descontos interesantes, algo moi importante a ter en conta actualmente. Cabe suliñar tamén que a convivencia dos dous certámenes tan só se dará os días 7 e 8 de marzo, xa que o 14 e 15 o Salón de Antigüedades non estará presente, cedendo todo o protagonismo á Feira de Oportunidades do Moble. Unha pausa para a publicidade, volvemos de inmediato. O tempo e os números da sorte. Poucos cambios na situación meteorolóxica para a mañá, continuando Galicia baixo influencia anticiclónica. Deste xeito teremos novamente a posibilidade de bancos de néboa matinais en comarcas do interior. Agárdanse ceos pouco anubrados ou con nubes de tipo alto, con alternancia de nubes e claros na costa de Lugo. As temperaturas non variarán significativamente, con posibilidade de xeadas febles nas comarcas do interior. Os ventos soprarán nas rías baixas frouxos de compoñente norte. No resto serán do nordés frouxos en xeral, moderados no litoral norte. Xa para o domingo, as altas presións van garantizar bo tempo. De feito, teremos posibilidade de bancos de néboa matinais. Os ceos presentarán algunhas nubes altas pola mañá que irán desaparecendo no transcurso da xornada. As temperaturas continuarán sen cambios, con xeadas febles nas comarcas do interior. Os ventos soprarán nas rías baixas como frouxos de compoñente norte. No resto, ventos do nordés, frouxos en xeral e moderados no litoral norte. A combinación ganadora do sorteo da primitiva de onte, xoves, é o formado polos números 5, 8,
24, 35, 41 e 49. Complementario 16, reintegro o número 2. No sorteo da 11, o número gañador foi o 43.075. 43075. Charla en Guimarães será, neste caso, este sábado. Este sábado, 14 de febreiro, ás 6 da tarde, no local social do Outeiro, en Guimarães, terá lugar a segunda xornada cultural Falando con. Nesta ocasión, o tema será a importancia de Guimarães nos tempos da República, que será impartida polo historiador e escritor estadense Xoán Carlos Garrido Couceiro. E antes da despedida, lembramos titulares. Antipánico, que a nosotros nos parecen importantísimos, y que el presupuesto del centro no puede, por su parte, asumir eso, que eso pues debía de quedar para otro momento, porque no era obligatorio que lo tuviera por la fecha de creación del centro. Y bueno, son una serie de cosas, las alarmas, los extintores, una serie de cosas que el instituto no puede correr con ese gasto, que no depende del concepto del concello, pero que sí depende de la delegación. A ver, diputado. Va, Dar que a finais deste mes ou comezos do seguinte este xa listo para ser estudado por todos os grupos políticos na comisión informativa O espacio total ocupado será de algo máis de 7.400 metros cadrados distribuídos en 4 pabillóns, un que será de antigüedades e 3 de mobiliario en xeral, decoración, saneamentos, tapicería e demais. O horario do evento... Primeiro quería dar as gracias a esta xente que está aquí e os que non puideron estar aquí por escollerme a min como representante do grupo, de representante de Ciudadanos de Galicia. Punto final, señores. Quedan, por certo, será de inmediato con unha obra de teatro, a da Escola de Teatro Estradense, que nos, en primicia, imos a emitir en televisión. Queremos, lógicamente, agradecer os esforzos de Produccións Trípode, que foi a encargada de facernos chegar esta obra de teatro. Con ela, hoxe, teremos unha maneira distinta de chegarnos tamén ao mundo do teatro xa máis afeccionado. Disfruten da fin de semana, máis nada, saúdos, moi boas noites.